Pedido por Rojo, non por outra cousa, antigo militante comunista e membro do secretariado de Comisións Obreiras histórico durante moitos anos, logo despois chegou a ser secretario xeral, tamén foi secretario xeral da Unión Provincial da Coruña, e agora vou dirixir un pouco a palabra que é o, digamos, o invitado estrela, que é o conferenciante, por así decir. Entonces, cando queires a María... Bueno, en primeiro lugar, agradecer este convite á Asociación Fallado da Memoria, e eu encantado de estar aquí en Vilagarcía, que había, por certo, bastante tempo que non a pisaba, e tamén en unha oportunidade de volver a estar aquí. Para procurar non repetir o que seguramente se veu en outras charlas, non vou facer referencia a algo que para min ten moita relación co que foi despois a transición, na súa vertente positiva, porque despois tuvo a súa vertente en outro sentido, digamos. O de positivo negativo seguramente se verá en función dos resultados, non? Me refiro a que, como estiveron aquí outros compañeros que falaron moito do 72, non vou a falar do 72 de Ferrol, aínda que sí que teño que facer mención que foi algo que tuvo moita importancia para o avance cara á conquista das libertades democráticas en Galicia e no conxunto do Estado español. Sobre todo, foi un revulsivo a nivel de Galicia, pero tamén ofreceu unha serie de leccións sobre como levar a cabo unha loita e ganarse un apoio de toda unha cidade e incluso a propia neutralización en aquel momento, por un pequeno tempo, das propias forzas armadas que había ali na cidade de Ferrol. Isto o digo porque a partir dese momento Galicia, que posiblemente era unha zona en certa medida atrasada en relación con outras zonas dentro do Estado español, con Euskadi, con Cataluña, con mesmo Madrid, pero incluso con outras zonas como Asturias, que durante moito tempo foi a vanguardia, a partir do ano 72, e non precisamente en función de que aquelo ocurrira por casualidade, senón que foi unha cousa bastante produto da loita e da preparación anterior. Pero a partir de entonces hai un antes e un despois do 72 en Galicia, a nivel do movemento obreiro e a nivel da oposición ao franquismo, e, polo tanto, moi importante para a conquista das libertades democráticas e a liquidación da dictadura. Hai que dicir que outro antecedente tamén que a mí me gusta moito citar, aínda que está antes destas datas que están ubicadas dentro do que é a transición democrática e os seus antecedentes máis próximos, foi o Consello de Guerra de Burgos no ano 70, donde, para loitar contra a pena de morte que en aquel momento se quería impoñer contra unha serie de militantes nacionalistas, tamén concitou unha oposición e unha movilización moi grande no conxunto do Estado español, que tamén afectou, hai que dicilo, en parte, non coa dimensión de despois do 72, pero que tamén afectou a Galicia. E vos lo digo porque, ademais, eu que xa fora detido por primeira vez no ano 67, estando cumplindo o servicio militar, por certo, me foron a buscar a Parga, tuve outra detención importante. Eu distingo entre as importantes e as non importantes. As non importantes é cando te metían 72 horas, te metían unhas hostias falando claro e salías a 72 horas sin ningún cargo. E chamo esas eu as considero rutinarias, non por valentía nin por nada, senón que
simple comparación con outras, non? A mí, despois do Consello de Guerra de Burgos, despois dun encerro que fixéramos, eu vivía en aquel momento en Coruña, e fixéramos nos pechamos na iglesia dos jesuítas contra a pena de morte, e durante todo o estado de excepción pois foi o primer período de cárcere que tuve, pero mellor dito, o segundo período de cárcere que tuve longo, de 6 meses, prácticamente todo o que durou o estado de excepción que en aquel momento impuso o franquismo. Decía o segundo porque a primeira vez foi a vez que me detuveron no servicio militar. E a terceira foi coincidindo co de Ferrol, repartindo octavillas, chamando a unha folga xeral en Galicia en solidaridade con Ferrol, que non se conseguiu, como é sabido, eran os momentos da dictadura, pero que tuvo importante repercusión sobre todo en Vigo e tamén en outros puntos, no momento estudiantil, en Santiago, en algunhas empresas de Coruña e en outros lugares máis reducidos, pois tuvo unha certa incidencia. Pero, bueno, esas son o que se vivía en aquel momento e que posiblemente sexa difícil de ver cos ollos de hoxe. Pero esa era a realidade que existía en aquel momento. Agora ben, que pasou entonces a partir de entón? Que se conoceu pois un incremento en Galicia da oposición ao réximen de Franco e de movilización pois en distintas zonas. Ferrol seguiu aguantando, pero sobre todo o impulso que tuvo Vigo e despois tamén máis tarde Coruña, e se foi creando o incipiente movemento obreiro, sobre todo en aquel momento organizado en comisións obreiras. UGT non tuvo presencia hasta moito máis tarde, xa na propia etapa da transición, e o sindicalismo nacionalista aínda non había aparecido, había algún xerme, pero aínda non tiña unha implantación como despois chegou a ter máis tarde. Coincidindo con isto, e coincidindo con que a nivel do Estado pois tamén iba avanzando por unha parte as movilizacións, sobre todo no movemento obreiro e tamén no movemento estudiantil, eso coincidía a vez co declive da dictadura, sobre todo con unha crisis, ao aparecer xente nova que non vivira o franquismo, tamén hai unha pérdida de medo, cobre unha gran importancia o movemento estudiantil e tamén os movimentos de profesionais. O Congreso de Abogacía celebrado en León, pronunciándose pola amnistía, pois foi un fito moi importante e onde loitaron os abogados demócratas e votaron da súa parte a votación para pronunciarse a favor da amnistía, o que naturalmente non quería, e non só non quería, sino que trataba de evitar a todo risco o réximen da dictadura de Franco. Pero é aí que, xunto con isto, o que se produce tamén é o declive físico do dictador. E como o declive físico? Pois claro, no verán do 1974, unha enfermedade que o levou a estar encamado durante bastante tempo, e despois finalmente no ano seguinte, no ano 75, pois foi o que levou a súa desaparición física en novembro deste ano 75. Pero antes disso, pois hubo toda unha serie de loitas importantes que podemos decir que teñen lugar en todos os lugares do Estado, e que van moi ligadas ao incremento do movemento obreiro e da organización clandestina, fundamentalmente en torno a comisións obreiras. Entón, podemos ver que en estes anos se vai incrementando a conflictividade hasta chegar aos anos 74, 75 e, sobre todo, despois xa morto Franco, no ano 1976. En paralelo con isto,
van tomando posición tamén as distintas forzas políticas. E tamén empezan a aparecer contradicións dentro do propio franquismo. Os ultras por un lado e os chamados evolucionistas, que despois matizarei este término, por outro. Os ultras querían a toda forza seguir como se seguía antes, mandura, e nada. Os outros estaban de alguna forma influídos pola propia ubicación en Europa, donde hubo un momento que quedaban, en Europa Occidental, 3 dictaduras que eran a española, a portuguesa e a griega. A portuguesa tuvo o seu 25 de abril, a griega tamén desaparece en un momento determinado, a española foi a que tuvo un proceso máis complexo. Máis complexo precisamente porque hai unha parte dos evolucionistas que chega un momento que chegan a confluir coas forzas democráticas que querían o cambio. E iso se dá acompañado de unhas movilizacións moi amplias que non evitaban que a dictadura seguira utilizando a represión, a forza, etc. Antes vos contaba o meu periplo personal, pero iso afectou a moitas persoas das que en aquel momento militábamos contra o franquismo. E que en aquel momento, ademais, era un momento de dar un paso adiante, contrariamente ao que decían outras persoas, moitas veces por convicción e outras tamén por medo, que é unha cousa moi humana e que é libre, pero creo que o medo é unha cousa que existe, e o mellor que podemos facer para superar o medo é saber que este existe e que se supera se tes unhas conviccións que estás moi convencido delas. E iso era o que se plantexaba en un momento determinado. Por iso, chega un momento que hai o da morte de Franco, pero o continuismo quería que continuara, que seguira unha dictadura. A persona forte que había en aquel momento, e que por iso que a nomeou Franco, foi Carrero Blanco. Carrero Blanco, en un determinado momento, e coincidindo, ademais, con un dos feitos moi importantes dentro da represión do franquismo, que era o xuicio contra os 10, que era unha parte das comisións obreiras que fora detida en Pozuelo de Alarcón uns anos antes, e que foron xuzgados no ano 76, despois máis tarde, e no ano 76 coincidiu que co inicio do xuicio foi morto Carrero Blanco por un atentado da ETA. Se abre unha situación de represión moi grande e un temor moi grande. Un temor empezando polos propios que estaban ali xulgados nas Salesas en Madrid, porque houbera unha concentración de fascistas de ultras da extrema dereita que incluso había o temor de que puderan linchar aos propios procesados. E claro, se despois se enteraron, ademais da morte de Carrero, pois para eles, pois con maior motivo pensarían aínda. Pero bueno, máis ou menos aquelo se soltou sin que sucedera eso, incluso hubo alguna postura decente de algún dos da Policía Armada en relación con isto, e non se levou a cabo este linchamento. Pero que iba a pasar despois de Carrero? Se non aparece outro sucesor, pero claro, o sucesor foi, supoño que xa o recordaredes,
Carlos Arias Navarro, apodado Carlos Grúa, non se sabe moi ben si porque foi o que introduxo as grúas para quitar os coches en Madrid, e hai que di, afinando un pouco máis, que era pola relación que tiña con unha serie de negocios inmobiliarios. E era unha persona que non tiña ninguna vontade de aperturismo, pese a un famoso discurso que tuvo en aquela época, un 12 de abril, que moitas das publicacións decían, bueno, hai que apoiar o espírito do 12 de abril porque é o que pode permitir unha certa apertura. Esa certa apertura non iba a significar en modo algún a democracia. Eu sempre comparo a situación esta existente en España coa que houve en Portugal. En Portugal tamén houve un dictador que durou moitos anos como Franco, que se chamaba Oliveira Salazar, e a Oliveira Salazar lle sucedeu Caetano, que, digamos, podía ser o paralelo de aquí Carrero Blanco. Con Caetano continuou a dictadura portuguesa exactamente igual. Un cantante, Luis Cilía, eu recordo que cantaba e sempre a mesma melodía, Salazar e a súa democracia, e tiña a canción na segunda parte, decía Caetano a mesma porquería de tanta merda que xa non cabía. Algo así. Estou recordando de... As moscas mudan, mas a merda non varía. Efectivamente. Efectivamente. Por lo tanto, así como en Portugal tuvo que haber unha forza que fora capaz de frenar a posible represión a hora de cambiar, e esa forza foi unha parte considerable do exército, pola propia situación que vivía Portugal, en España se carecía desa forza. Estaba a Unión Militar Democrática, pero que era algo moi pequeno en relación co que era o conxunto das forzas armadas. Había, pois, que buscar unha vía distinta, e a vía distinta, pois, era a movilización de masas, e que cada vez máis personas se foran rebelando contra a dictadura, xogando tamén con que o franquismo tiña que ofrecer xa unha cara distinta cara a Europa, da que ofrecía xa non só, digamos, nos seus orígenes, sino despois nos anos 40, 50, 60, onde se atopaba forte e onde de alguna forma fracasaran as ilusións de todos os demócratas polas propias vicisitudes internas e tamén pola falta de apoio exterior cara a liquidar o fascismo, que había sido liquidado en Alemania e en Italia, pero que en cambio non se liquidou en España nin en Portugal, tamén dito. Pero eso, de Portugal é outra historia un pouco distinta que non vamos a falar agora aquí por as súas relacións que eran boas con Reino Unido, etc. Pero bueno, esa é outra historia. Pero o que estamos falando aquí é que podemos decir que en estos momentos empeza a darse a posibilidad da transición, sobre todo porque por un lado había movilización de masas, se empezan a establecer acordos entre as diversas forzas políticas de unidade para establecer un régimen de libertades democráticas. Había dúas plataformas, por decirlo de alguna forma, que funcionaban a nivel do Estado, que era unha a Xunta Democrática, con presencia do Partido Comunista, do Partido Socialista Popular de Tierno e alguna outra forza, xunto con tamén alguna persona do centro dereita. E había a Plataforma de Converxencia Democrática, que estaba hexemonizada polo Partido Socialista Obreiro Español. Esta se funde en marzo de 1976 en un organismo novo que se chama, o nome oficial, Coordinación Democrática, pero que o nome así popular, digamos, se chamaba a Plata Junta.
E esta é a plataforma que empeza a aparecer e que en un momento determinado se plantexa seguir incrementando a presión e en un momento determinado, ante a alternativa que trataban de ofrecer unha parte dos evolucionistas, querían unha especie de apertura como Caetano, como Salazar, como na época de Salazar Caetano. E había outra parte, que polo menos despois demostrado con alguna xente, que si realmente buscaba a democracia. Aí se alineou, de forma incluso algo sorpresiva, o que foi nomeado presidente, tamén con certa sorpresa, porque se esperaban outros nomes, Adolfo Suárez. E entonces, en un determinado momento, pues empeza a haber esas negociacións donde os evolucionistas, esos eran todos, querían, digamos, cambiar a cara, pero algúns deles querían ir máis alá, porque senón decían que isto entraba nunha dinámica imparable. E entonces, como resultado deso, é cando se produce que se anuncia que vai haber eleccións democráticas. E esas eleccións finalmente teñen unha data que é en xuño do ano 77, 2 anos despois algo menos de 2 anos, despois da morte de Franco. Pero cando se anuncian esas eleccións, ni siquiera se sabía nada delas, porque non se sabía se iban a ser legalizados todos os partidos, se falaba incluso de legalización de asociacións, se falaban de cousas moi distintas a que había que pretender con unha democracia. Pero sigue avanzando a oleada democrática e, de alguna forma, pese ao relativo fracaso que supuxo o preconizar a abstención á lei de reforma política, donde as forzas da oposición plantexaban a abstención, e hai que reconocer que esa abstención non se deu masivamente. Eu recordo o caso de Eibar, que sempre que citaba en todo. En Eibar se lograra un 70%, recordo, de abstención en ese caso. Eibar tamén foi onde se proclamou a República antes que ningún outro pobo dentro do Estado español, no ano 31. E aí volveron a repetir os eibarreses estar ao frente. Había tamén unha situación máis avanzada en determinadas zonas, como Cataluña, onde había a Asamblea Democrática de Cataluña, que tiña unha situación non de legalidade, pero sí de máis facilidade para determinados actos. E eu vou dicir, porque tuve unha oportunidade de asistir a un desos actos cando celebramos en Barcelona a chamada Asamblea de Barcelona de Comisións Obreiras. Pero antes de chegar aí, vos vou a contar outro detalle anterior, para que vexades, que seguramente algún xa o que teredes, como se xestou o de realizar esa asamblea. A UGT, sendo, vos decía antes que era casi inexistente, pero bueno, sabía que se estaba movendo todo e a toda prisa trataba de crear un sindicato. E tuvo unha cousa a su favor, que foi o permiso dado para a celebración do seu congreso a mediados do ano 76. Coa cobertura de decir que era un curso ou algo, tiña unha tapadera deste tipo, pero ao final todo o mundo sabía que era o congreso da UGT. E foi autorizada sendo Fraga Iribarne, que en aquel momento sabedes como era o que decretaba os estados de excepción, o que, bueno, decía, despois dixo barbaridades como aquela de la calle es mía, cando
cando de Vitoria, etc. Bueno, pois Fraga Iribarne deu permiso para este congreso da UGT. Pouco despois hai unha solicitude por parte de Comisións Obreiras para celebrar o seu congreso e houve unha negativa. E entonces, en vez de celebrar un congreso, Comisións Obreiras celebrou o que se chamou a Asamblea de Barcelona, que non se lle podía chamar congreso porque en un congreso se lixe todo a luz do día, desde abaixo hasta arriba, ou por menos así se debe facer. E entonces, coa democracia que se podía utilizar en aquel momento, pero non tanto como facer todo a luz do día, porque iban contra ti, te detiñen en aquel momento, éramos detidos, como en épocas anteriores. É verdad que a veces había menos mandura, outras había máis, pero era unha situación xa un pouco máis menos clara, era menos contundente, por así decirlo, a represión, non polo ánimo dos propios represores, sino porque estaba cambiando a propia situación. E entón, en julio do ano 76, se celebra a Asamblea de Barcelona, donde Comisións Obreiras, que se definía como un movimento político-social, decide ir dando os pasos para plantearse se había que constituirse en sindicato. Había unha vía máis rápida que preconizaban algúns militantes de Comisións Obreiras e había outra que era máis gradual, que era non facelo todo de golpe, sino que era ir dando pasos para aparecer pouco a pouco na legalidade. E ese é un dos pasos tamén importantes que se dan dentro do movimento obreiro cara a ir conquistando posicións cara á legalidade. En ese tempo, tamén, pouco despois desto, se dan situacións que tamén foron moi importantes para a consecución da democracia. E é a matanza de abogados laboralistas no despacho que tiñan en Atocha o 24 de xaneiro do ano 77, que acabou coa morte de 5 personas, de 4 abogados e un administrativo. Outros quedaron feridos, e teño asistido despois a unha charla que deu algún deles, que por certo quedaron algúns deles incluso bastante tocados psíquicamente, porque claro, é ver como te disparan a ti, pero como morren ao teu lado, casi como se for unha guerra, claro, con unha diferencia. Na guerra, polo menos, ti tamén tes escopeta, aparte de que teñan os outros. Aí era ir armados contra outros que só se podían defender os argumentos que podían utilizar en aquel momento, bastante limitados na palabra, pero totalmente limitados cando se trataba da forza. E empeza a debatirse de alguna forma o que se iba facendo unha apertura, estou falando agora desde o punto de vista de quenes estaban en aquel momento no goberno, unha apertura moi lenta que iso podía conducir a ningures, podía conducir ao caetanismo, como decía antes, ou se había que ir a buscar unha ruptura co anterior. Elementos claves era que se legalizara a todos os partidos, porque había o temor, que o mismo que sucedeu no plano sindical, de concederlle a uns algo e a outros nada a hora de facer unha reunión, unha asamblea, un congreso, pois había ese temor de que se foran admitindo asociacións, que se lles concederan a determinada xente e que se lle negara o dereito a crear esas asociacións a outros. E aí é onde foi moi importante a reacción que hubo en relación coa matanza de Atocha, porque foi convocada unha manifestación que foi unha manifestación enorme en Madrid. Os ultras xogaban con que iba a ser un desorden tremendo aquelo, e foi
unha manifestación máis organizada que todo o mundo participando e sin ningún incidente prácticamente, a pesar de que trataban de provocar a ultradereita de que houbera algún incidente. Isto foi un algo que foi decisivo cara a hora da legalización do Partido Comunista de España, que era a pedra de toque. Depois había outros partidos máis pequenos que tamén dependían un pouco de que fora legalizado tamén o Partido Comunista de España, que foi en Semana Santa do ano 77. Por certo, que Comisións Obreiras foi legalizado máis tarde, incluso, e o resto das organizacións sindicais. E iso sí que foi igual para todos, por lo que eu sei, por lo menos. Que foi, non sei, un mes e pico despois da propia legalización do Partido Comunista de España. Sí, en abril do 78 foi. Bueno, e entonces iban aparecendo tamén a data das eleccións a Cortes Constituintes, fixadas en xuño de 1978. Perdón, de 1977. 1977. Me din conta ahora porque tiña apuntado despois que unha das primeiras medidas que se tomaron a partir de aí polo goberno, e ademais con un acordo bastante amplio, foi a lei de amnistía, aínda que logo hubo bastante debate con respecto a como foi aplicada, e sobre todo nos casos de amnistía laboral, porque se decía en moitos casos, os casos en que había asociación política por medio eran moito máis fáciles de definir, non? Pero como se definía se unha persona a despediron nun traballo que foi por unha defensa que podría ser feita se estiveran legalizados os sindicatos, non o deterían e o detiñan por faltas consecutivas ao traballo. Bueno, logo está contando un que sufriu eso tamén. Era o que decía antes Javier. A mí, de feito, me detiveron a partir do ano 72 de Ferrol, e efectivamente eu era o único empregado de banca dos que estábamos presos ali. Eran casi todo metalúrxicos, había algún estudiante tamén, Anche Barreiro e José Manuel Varela e tal, e logo había un pequeno traballador autónomo e tal, pero casi todos eran traballadores metalúrxicos, e sobre todo eran do que en aquel momento era Bazán. Tamén había xente de Astán, algún dos que comentamos antes, por certo, os Díaz e algún máis. Entonces, isto quere dicir que se van dando pasos, porque incluso antes da propia lei de amnistía laboral, a partir de morrer Franco e a partir sobre todo de ser nomeado presidente do goberno Adolfo Suárez, xa antes da propia emisión da amnistía, algúns dos presos que había, e entre estos cabe citar tanto aos chamados 10 de Carabanchel, que eran Marcelino Camacho, García Salves, Sartorius, Saborido, Soto, Paquito Acosta, Pedro Santisteban do País Vasco, Juanín de Asturias, Miguel Ángel Zamora, casi todos xa conocidos, e Luis Fernández Costilla, me parece que casi o cura Paco tamén, Paco García Salve, e estos foron postos en liberdade antes de ser firmado a amnistía laboral, como unha mostra de intencións, o sea, que non quedaban libres en ese momento por así decirlo, seguían coa condena, pero estaban fora, por decirlo da forma máis clara. E iso mesmo pasou,
pero con máis retraso en relación co proceso, cos condenados no proceso dos 23 de Ferrol, que, como indica o seu propio nome, eran 23 procesados. Houve moito máis encarcelados aquela vez, porque o mismo que me pasou a min, que pasou a moita xente de Ferrol, fundamentalmente, que eran multados e metían multa de 150.000 pelas, as pagas, non, o adentro. Por certo, o decía alguén de broma, pero era verdad, se estuveras ali, incluso non podías salir, porque te dirían, pero ten que ser en papel de pagos ao Estado, entonces non tal. Bueno, en todo caso, eu recordo que en Ferrol, algunhas multas máis pequenas, que multaron algún dos traballadores que foran detidos e tal, incluso houve xente que lles pagou a familia a multa, non? Vamos, as multas gigantes non a pagou ninguén, claro, e as pequenas tampouco, as persoas que estaban máis concienciadas ou que non tiñan problemas coa familia. Eu recordo a un que era, en aquel momento non sei se era estudiante xa, Luis Cochón, que lle meteran unha multa, lle meteran tamén unha multa destas, a familia quería pagar, el se agarrou na celda da comisaría, que non quería que o sacaran, pero ao final salía. Bueno, é un exemplo como se poden poñer, que se poden poñer moitos outros. Bueno, a que se debe o do proceso dos 23, non sei se me estou alargando moito, cando... O proceso dos 23, que os puxeron máis tarde en liberdade que os chamados 10 de Carabanchel, non é porque non estuveran máis tirria os galegos, que a mellor non a tiña, pero bueno, senón que era porque en este proceso foi máis tarde que outro, e entonces estaban en unha fase ainda de recurso e todo eso, pero pouco máis tarde pois tamén saíron en libertad. Por certo, e que isto é moi demostrativo da situación que había en aquel momento, tanto no exército como nas forzas da policía, cando chegaron, que desde onde estaban presos os do proceso dos 23 ao aeroporto, chegaron ao aeroporto de Alvedro porque había un certo problema que non podían aterrizar en Lavacolla, en Santiago, e aterrizaran en Alvedro, non? Pois un determinado comandante, chamado comandante Blázquez, empezou, sin máis ni máis, lle quitou unha porra a un dos tal e empezou a porrazos cos coches. E causando, bueno, que eso demostra o brutos que eran, porque se pode ser represor e incluso non tan bruto, non? E empezou a dir, aquí, tienen mujeres que non valen ni para nada. Un vándalo desos que existían en aquel momento e que seguramente ainda existe algún, porque eso se reproduce tamén de alguna forma. Bueno, pois ese comandante Blázquez era comandante, despois creo que ascendiu a coronel, bueno, pero en aquel momento creo que era comandante. Pois era xa coñecido por faenas anteriores e por posteriores a esa. Eu tuve unha oportunidade, ademais, en unha entrevista co gobernador civil, con un gobernador que xa era na época de UCD, de comentarlle, porque eles mesmos descoñecían moitas cousas que sucedían, e entonces lle decías, pois pasa isto na policía, e outra xente trata de forma máis correcta e tal, pero este é un animal, vamos, tal, e, bueno, xera que iba a tomar medidas, non sei se as tomou, a verdade é que empezou a aparecer algo menos este comandante Blázquez, porque as forzas represivas en aquel momento seguían actuando, o que pasa que de forma máis desigual. A veces veías incluso
Eu, como estuve detido tantas veces, pois teño visto actitudes tremendas, non? Que se poñen en plan duro e ao mellor de repente viña unha chamada, se poñen en plan máis blando, etc, etc, non? Non nas detenciosas que chamaba, a que vos chamaba gordas, nas outras que... E iso era debido a que había unha certa división, por lo menos en estes aspectos formais de actitud entre uns e outros dentro, non só entre os evolucionistas e os ultras, sino entre evolucionistas que estaban máis cerca ou máis cercanos a ser demócratas e outros que non eran. Por certo que o noso paisano Fraga Iribarne, como vos dixen antes, en aquel momento era da xeitadura, e prova deso é que estuvo no Ministerio do Interior, foi o responsable máis principal dos sucesos de Vitoria e de moitos outros, e que sempre aparecía ademais para anunciar os estados de excepción, dicindo que eran os que estaban organizando todo era un puñado de envidiosos que había por aí, que non era tal, pero que non tal, e que esos había que encerralos, etc. Bueno, en todo caso, se vai preparando, porque en aquel momento non se pode dicir que houbera unha democracia, porque estaba todo no aire. Había habido unhas eleccións, eso sí, o cal era positivo en aquel momento. A oposición, ou por lo menos unha parte considerable dela, había aceptado que se dera os seguintes pasos gradualmente, con eleccións, pero coa condición de que nos dotáramos dunha constitución democrática, que foi o paso que se deu a continuación. Entón, se formou unha comisión formada, se non recordo mal, me parece que era por 9 personas, donde había 3 de UCD, unha composición, había do PSOE, había de Convergencia, que estaba Roca, Junyent, estaba polo Partido Comunista de España, estaba Solectura, polo PSOE había un, que agora non me acordo o nome, era, vos lo digo dentro dun momento, que teño aquí nas notas, era Presidente despois, Peces Barba. Gregorio Peces Barba. Presidente do Congreso. Gregorio Peces Barba. O PSOE tiña a oferta de participar con máis non sei, con 2 ou con 3 personas, pero como o PSOE tampouco estaban moi claras as cousas, Peces Barba, que sí que tiña moita idea de constitucións e tal, dixo que prefería ir el solo do PSOE. Porque claro, ali as cousas non se iban a resolver por votación, sino que era por consenso. De feito, todos que participaron, hubo participación de Cataluña, e Cataluña, claro, non era allea esta persona que participaba a propia Asamblea de Cataluña, e en cambio non hubo participación do País Vasco, que foi por iso por un dos motivos que non votou a favor da Constitución, e que despois, máis ou menos sempre acatou a Constitución. Sí, por verdade, que non saliu na foto tamén. Bueno, eso... No, pero seguro que se hubiera querido hubiera participado, pero bueno, había unha situación tamén, empezaba o fenómeno ETA a ser unha preocupación grave, non? Que non fora hasta este entonces, e entonces, pois, por eso, en algunhas cosas, pois, podían estar aí e non meterse demasiado, no cal, o que citaba ahora Javier era moi hábil, Javier Arzallos, que manejaba moi ben o discurso tamén, dependendo de onde estivera e a quen se dirixía. Bueno, pois eso, finalmente se vota a Constitución e a Constitución se completa un pouco o que é o mapa democrático, coa celebración en 2 días casi seguidos, son o 1 e o 3 de abril, 1 de marzo e o 3 de abril
novas eleccións xerais, onde volve a ganar o CD, o partido de Adolfo Suárez, e as eleccións municipais que supoñen que moitos concellos gana a esquerda, e é a primeira vez que toma a esquerda terreno de goberno en moitos lugares, en moitas das capitales, entre eles en Vilagarcía, efectivamente. Pero bueno, en Galicia tamén nas cidades en xeral non o mellor en Lugo, en Ourense, pero nas máis urbanas, nas máis tal, hai unha vitoria da esquerda e pasa a constituirse os concellos democráticos. E aí xa entra que podemos entrar en unha democracia asimilable, aínda que con todos os defectos, indudablemente a democracia, cando se leva exercendo máis tempo, un país ten unha base máis democrática. Que estaba todo bastante no aire, se ve polos sucesivos ruídos de sables que hai, rumores de que vai haber golpe de Estado, incluso alguna vez aparecen nomes aí, e un dos nomes máis citados en estes movimentos, que era Tejero, que iba a chamar Alfredo Tejero, pero Alfredo Tejero é outro, que me parece que era do Partido Comunista, además, pero bueno, isto é así. Pero Tejero, este outro, do Partido Comunista, sonaba tamén, igual que outros que había tamén, outro que había que era da Policía Armada, tamén que sonaba, e logo que sonaba o propio Armada, e Milán del Bosque, por suposto, o General Campano tamén, e algúns deles foron protagonistas destacados despois no golpe de Estado. A Operación Galaxia foi anterior, foi como tamén un intento, pero ainda máis fallido que o golpe de Estado. Bueno, o golpe de Estado, como parece que me había comentado Margarita, que sacaba aquí o relato, non? Entón paro aquí, pero por suposto despois, se hai preguntas, tamén sería bom o de opinar en relación con isto, porque foi un pouco como unha especie de reválida, traducíndola a términos de estudiantes, de reválida da democracia, que foi superada con moitos protagonistas, afortunadamente. Non é verdade que todo se frenara, porque Adolfo Suárez ou o mesmo rei, se non chega a haber xa unha ciudadanía moi integrada coa democracia. Prova é das masivas manifestacións que se celebraron despois do golpe, que daban fe do apoio á democracia. E a democracia, hai que dicir que o Estado español nos quedou como un Estado democrático, posiblemente perda na comparación con outros e gane con outros que tamén que se din democráticos, pero unha situación bastante asimilable, sobre todo a partir de aí. Outra cousa son as políticas que se fan, porque en unha democracia se poden facer políticas progresistas e políticas retrógradas. As persoas de esquerdas, supoño que queremos realizar políticas progresistas de máis igualdade, de máis participación, de máis libertades. O binomio libertade e igualdade é falso separalo, porque cando non hai igualdade tamén é unha certa ausencia de libertade, por lo menos a xente ten que dispoñer de uns mínimos para poder exercer a democracia. Por lo tanto, pode haber democracia de máis calidade ou de menos calidade, pero cando hai unha dictadura é indudable que se recoñece. A dictadura de Franco, a dictadura de Pinochet, por poñer outra tal, e, bueno, non quero seguir porque... Usarte da palabra, preguntar
integrales, en base ao que aquí se plantexou. Se tedes algunhas dúdas ou tedes algunhas aclaracións. A mí me llama la atención que dijiste que tú trabajabas en la banca, ¿no? En ese momento, En ese momento, ya. Sí, Pero, no, despois trabajei en unha empresa do metal, ¿no? bueno, Sí, pero en sí. ese momento había movimiento en los bancos. Muy poquito. Por eso, porque eran unos Te lo digo- tengo entendido. Te lo digo moi claramente. Como que foi o primeiro que contaste. Ao principio, en Comisións Obreiras non estaba a xente de banca. Había algunha aillada. No, pero digo, aínda que estuveran identificados, porque había outro movimento que era a interbancaria, que era distinto porque parecía que era outra cousa, non os empregados de banca, non? Pero eu despois de ser despedido, bueno, estuve algún tempo sin traballo, facendo traballos precarios e tal, despois entrei a traballar sin unha empresa do metal en Intensa, onde estuve despois bastante tempo, participei nas últimas eleccións sindicais do Vertical, donde sí lle dimos un repaso claro ao Vertical e donde tamén impedimos que se dera un paso de apertura que estaban intentando dar algúns dos verticalistas, non? Eso se podo poñer exemplos con nomes do que intentaban algúns que logo pasaron a estar no sindicalismo democrático, non? Pero que en aquel momento casi pretendían un certo continuismo, porque no ámbito laboral e no sindicato vertical, que era unha copia dos sindicatos de Mussolini que había montado en Italia, cada un dos sindicatos de rama estaban xuntos obreiros e patronos, pero o presidente era nombrado a dedo. Home, os outros, pois pouco menos, non? Incluso a parte obreira, pero polo menos había unhas certas posibilidades de elixir do mental. Como que Girón era ministro. Claro. E entonces pretendía unha evolución a partir de aí, pero ir separando, pero claro, quedaba a mesma xente que xa estaba ali no sindicato vertical, non? Mira, tú como secretario que foches de Comisións Obreras, como ves aquela relación que había entre comisións como prácticamente órgano sindical do Partido Comunista? Como lle afectou eso ao desarrollo posterior de comisións? Non sei se entende. O que chigo, non de que se identificara demasiado as comisións co Partido Comunista, que me afecta, pero non as que o fixeron. Como afectou eso no desarrollo posterior das comisións? Bueno, logo nosa situación actual. Sí. Bueno, eu creo que ahora se pode contar todo, porque estamos en democracia e para mí a democracia é transparencia. O PCE, o PCEG, pois tiña dentro de comisións pois unha forza debida fundamentalmente aos seus militantes, non? Pero a verdade hai que dicir que determinados elementos máis clandestinos incluso pois estaba moi en relación na época da clandestinidade Comisións Obreiras co PC, por exemplo, vou poñer un exemplo, os aparatos clandestinos de propaganda. Por que? Porque xa tiña que ser personas moi selectas e de unhas condicións moi determinadas, non? Ti podías permitirte que cantara algo en comisaría, e para mí a xente, cuidado, que falou algo en comisaría, sobre todo se lle zurraron, ten os meus respetos porque o ser humano ten un límite, aínda que decíamos sempre que non hai que decir nada, negar todo, decíamos, como os de Sigrás, que foron dous que colleran co aparato central de propaganda de Galicia, e despois dixeron que eso lo meteran ali dentro non sabía quen, e que non sei que, e que eles non sabían nada, total que non cantaron nada. Foi tan espectacular o que fixeron estes dous, que incluso cousas que facían os
franquistas, incluso os do Tribunal de Orden Público. Para que non se pudera facer público o xuicio, porque os poñía en evidencia a eles, non? Porque iban a dicir, pero eu non fixe nada, non confesei nada na investigada, tal. E os abogados, non? Que os abogados, no xuicio que tuve en orden público, bueno, cantaban a de Dios, desde Cristina Almeida hasta algún outro, bueno, pues eran moi atrevidos, non? Nos propios xuicios, non? Pero onde iba que me perdí? Era... Sí. Para que non se fixera público, que fixeron? Pois meteron no mismo xuicio unha chapuza total, non? A estes dous irmáns, Luís e Elisardo González, os meteron con dous curas, agora non me vou acordar do nome, eran de Ferrol, non me acordo do nome, igual que despois o teño apuntado por aí, pero para que? Porque os curas tiñan dereito a que non se celebrara xuicio público, según eran, non sei se eran costumbres ou tiñan unha base legal, o que sei que aplicaban eso sempre, e aplicaban para iso. E eu sei porque coincidira este xuicio, non sei se foi co xuicio meu ou co da miña muller, con Vitoria, un dos dous, e por eso nos acercáramos hasta ali, tamén hasta as Salesas, a hora que iba a ser outro xuicio, e non poden pasar, porque tal, e non podíamos pasar, e utilizaron ese ardiz, porque, claro, eles ao mellor lo podían facer igual, pero naquele momento tamén había as cousas que podían tapar, que saliran ao exterior, pois xa lle afectaba, incluso algunhas cousas iban salindo na prensa, antes non salía nada de nada, vamos, nada. Non sei se contestei a... No, yo creo que no. Yo tamén. A ver, hai unha cousa que é evidente. As comisións obreiras... Sí, no, é que non... As comisións obreiras constitueu o Partido Comunista, naceron dentro do Partido Comunista. Foi o Partido Comunista e o Partido Comunista e Movementos Cristianos, pero o Partido Comunista tiña unha distribución máis... estaba máis implantado. O Partido Comunista o que fixo foi aqueles cuadros máis capaces, aqueles cuadros máis obreiros, foi o que puxo á frente das comisións obreiras. E de alguna forma, claro, logo despois hubo unha apertura, inda que tamén hai todo o que dicilo, senón que aquí está xa María que me pode corrigir, que evidentemente éramos unha garante de que non caera como correa de transmisión nin do Partido Comunista nin de outra organización. O sea, que eres el garante. Sí, éramos... Eres os comunistas. No, de feito... Porque hubo moitos movimentos dentro de comisións. No, de feito, me parece que os exemplos concretos son os que... porque son realidades, non? Nas primeiras eleccións políticas, nas do ano 77, pois hubo moitos candidatos que eran de comisións obreiras e despois incluso tamén nas municipais. Eu a partir das municipais, por exemplo, xa non quise ir nunca máis, eu cando deixe de ter responsabilidades en comisións obreiras igual me presento, pero senón non. E un que tamén deu exemplo en iso foi Marcelino Camacho, tamén, sí que foi dos que se presentou nas primeiras e nas segundas. As segundas foron no 79, pero el dimitiu en 1980. E por qué? A mellor, por isto que estamos falando e que era necesario desvinculalo máis, non? Pero eu creo que tamén que influiu outra cousa, e era o seu desacordo coa posición en aquel momento do Partido Comunista, en concreto Santiago Carrillo, neste caso, non? En relación ao Estatuto dos Traballadores, non? Que tiña unha posición máis cercana a... que quería que se xogara máis a baza negociadora para modificalo, mentras que as comisións obreiras foi frontalmente contra
contra o estatuto, non? E de feito fixera unha concentración en Madrid, que eu recordo que foi a vez que papei máis auga na miña vida, na casa de campo, sí. Que estuvera a punto de convocar a Folga Xeral, por certo, que se falara e que tal, e que logo non se convocara finalmente. Yo creo que tú lo que preguntabas, Juan, es que si el estar tan... Sí, bueno, sí, en efecto, si eso pudo favorecerle, quizá en cierto momento, pero Sí, después... pero después sí, yo creo que pero lo vamos, que complicó. había unha relación entre os partidos e os sindicatos era evidente. Nadie nunca se negou que a UGT era o PSOE. Sí, sí, sí. É que o No, pero o GT era estatutariamente, era un hasta foi sindicato pouco sociopolítico. Sí, están os seus estatutos, mientras que no... Era un sindicato, moita xente non entendía, era un sindicato sociopolítico, que non En era... cambio, sí, sería como máis apartidista, ou quizá como máis apartidista, ou máis apolítico, máis que apartidista político, a UGT que a Comisión. A Comisión sería moi ligado ao Partido Comunista, e claro, os que facían política eran os comunistas, os de dereita non facían política, Claro. sempre foi así. Pero, Mandaban nada máis. pero yo creo que era un poco más fuerte, ¿no? El ir a entrar en pertenecer a comisiones que pertenecer al PSOE, que era una cosa así más... Máximo a partir do 83, do 82, o triunfo do PSOE. Sí, ahí está... Unha garantía de estar na UGT tiña uns certos beneficios. Claro, de feito... Non, comentaba iso do Congreso que fora... Incluso, pois unha vez que entrou Felipe, descabezou incluso o UGT, descabezouno, porque moitos dos seus cuadros pois foron a perseguir direccións provinciales de empleo, incluso algúns ministros salen de UGT, Corcuera e outros moitos que non eran... Non puxeches un exemplo, non? Non puxeches un exemplo. Pero viña de UGT. Que fora o que fora, pero viña da UGT. Sí. Bueno, Corcuera, por lo menos por as noticias que eu teño, bueno, as noticias xa veredes, no momento en que había moita pelea entre Comisións e UGT, casi era o máis unitario con Comisións era Corcuera, porque tiña relación con Antonio Gutiérrez en aquel momento. A lei de la huerta. Pero la situación de los sindicatos en la actualidad es muy triste, ¿no? Es mala. Es mala. Es verdad, es que Claro, o problema é que a situación girou en redondo, vamos, a situación ante a situación política que hai, a situación laboral, e tal, que vamos, que se perderon unha cantidad de dereitos e de cousas increíbles. A ver, ahora, en aquel entonces, na transición, a partir de que non había contratos de horas, non había contratos de, como hai agora, precarios. E entón iso, de alguna forma, ahora é un pouco a subsistencia. Entonces os sindicatos compadrearon, por así decirlo, compadrearon con distintos gobernos, cando non deben de compadrear, desde o meu punto de vista, que non deben de compadrear, deben de ir de frente e dicir, no, mira, nós queremos ser como os católicos. Os católicos lle pasades unhas pensións poscuras e un diñeiro na declaración. Pois os sindicatos, na declaración de renta, para poder subsistir, para que puderan subsistir, non que se camuflaran en facer cursos de formación e tal, para poder quitar un duro para poder subsistir. Porque había que camuflarse. E entonces eso, de alguna forma, foi degenerando, e chegou a estes días, onde estamos. Bueno, eu non estou de acordo cos cursos de formación, ni co que acaba de decir Javier, eu creo que os sindicatos deben vivir das cotas dos afiliados, igual que outros sindicatos, é lógico que se produzcan polos servicios jurídicos, etc. O mismo tratamento que xa dos partidos políticos e cuidar aos sindicatos. É dicir, a parte de outros afiliados teñen uns ingresos do Estado por
por presupuestos xerais. Claro. Se pide dar. Claro, perfectamente non se dá aos cursos. E onde apareceron as historias todas que desprestixiaron os sindicatos fueron os cursos de formación. Claro, Claro, evidente. non se dan aos cursos. Pois igual, unha partida no presupuesto general do Estado, isto para os partidos políticos, isto para... Coño, exactamente igual, porque fan máis labor que incluso, eu non digo para os partidos políticos, pero fan máis labor que outras organizacións que hai por aí e reciben do Estado, diñeiro.